Así que, durante todo este tempo, estiveche en Londres con teus pais? Sí, xa choveu, E agora ti con moza, con traballo... E voltas da vida, meu. Xa. Pero mira, aínda levamos un tempo falando, tampouco se te ve moi contento. O social, meu. O qué? Tanto que falábamos ti máis eu diso. Tanto dicíamos do social, e agora penso que podería ter conseguido máis cousas na miña vida. Se, como dicíamos no seu momento, tivésemos recibido unhas boas clases do social a tempo. Entón que? Vades querer tomar algo? Unha caña e unha hamburguesa. Si, unha caña. Ah, e unha hamburguesa. E isto é o que debedes facer se queredes unha tapiña nun bar. Facedio se queredes a tapiña de verdade, non abusar da amabilidade dos do bar. Estamos, chicas, Alicia. Abride, por favor, agora o libro do social pola páxina 34. Tema 5, situacións de amizade. Témolo? Sí? Ben, como sabedes... Andrés, que? Hai ocasións nas que podemos actuar de diferentes maneiras. Pero cal pode ser a mellor? Na que gastemos menos cartos. É unha opción, Elena. Non é a única, Silvia? Na que quedemos ben con todo o mundo. É outra posibilidade. Imos ver a lección 3, festas multitudinarias de amizade. Como sabedes, ás veces convídanos a unha festa multitudinaria, non? E o organizador dinos, convídovos a todo, pero traede algo por se non chega. Que debemos dicir e que non debemos dicir? Ah, pois sí. Sí que vou, por que non? E media hora antes do evento... Cando o que querías dicir era... Pois a verdade é que non me apetece un carallo. Pero, se de verdade decides que sí porque queredes ir, sempre tedes varias opcións. Xa cheguei! Me traio bebida! Para todos! A ver, tampouco vou beber demasiado. Nunca debedes levar bebida para vos sós, pois sempre pode haber quen leve máis. Já estou aquí! E trae a bebida para todo... 2. Nin levar de máis. Ás veces as festas non son o que din ser, polo tanto, a mellor opción será... levar sempre un pouco máis Do que ti poderías chegar a tomar. Básico. Pero iso xa foi, E ademais ora é unha festa. E a tua moza, que? Pois... Pois ben,
Imos facer un pequeno exercicio práctico, así que libros fora das mesas, por favor. Que pasa? Falámoslo onte, Sobre o tema 3, lembrade as relacións cos pais da nosa parella. Elena, rebarte por aí, como sempre. E en canto vos avise, entregades. Se vou comer cos pais da miña moza... Aquí teñen a conta. Debo pagar só a miña parte. Canto é o meu? Debo pagar sempre a conta e canto máis grande sexa o billete, mellor. Aquí teñen a conta. Familia, non vos preocupedes, que a todo isto invito eu. Aquí teñen a conta. Debo facer a demanda, sacar a carteira un intre ata o momento onde pague o pai. E rapidamente dicir... Home, moitas gracias. Tampouco facía falta, A lo menos deixaredes que eu invito aos cafés, non? A que nos referimos con activar o estado pais? Home, Carlos. Que tal, home? Viches o partido de onte? O estado pai indica ser naturais e expresar exactamente o que sintes en cada momento. Pois non moi ben. Veño de tomar un cubata do creme. O traballo non anda moi alá e... O partido... Pois a verdade é que non me gusta o fútbol. É un deporte ben aburrido. Home, Carlos. Que tal, home? Viches o partido de onte? O estado pai indica estar nun estado animado, sen resultar artificial. Moi ben. Eu por aquí dando unha voltiña. De compras, non? O traballo vaime moi ben, E o partido de onte sí que o vin. Vaya partidazo. Sí. Partidazo. Se non viches un balón na tua vida. Animado sen resultar artificial, Carliños. Si, home, si. Se iso, ainda levo ben. Pero mira, hai algo no que non hai quen atine, E rematou o tempo. Ben, como aínda queda algo de clase, e antes de marcarvos os deberes para mañán, voulle subir nota a alguén que me conte unha historia do social. Algo que vos acontecese na casa ou coa vosa familia. E, por suposto, cal sería o mellor xeito, o xeito correcto de resolvelo. Algún voluntario? Alguna voluntaria? Alicia. Alicia, voluntaria. Contanos a tua historia. Non sei. O outro día meu pai chegou a casa dicindo que estaba farto de facer o traballo dos demais. Pois eu
Cando non está o xefe, prefiro non facer demasiado. Xa sabes, facer que faz. E se podes, basta un pouquiño antes. Que casi te despiden. Sabes, xa non se pode ser sincero coa xente. Que non, Como decíamos, o que dirían nunhas clases do social sería que preguntases E que, cando dis que acabas con iso, logo? Cando remate isto. Moi ben. Pois nada, eu xa lle vou dando aquí un pouco e vou contigo. Se non hai nada máis que facer, claro. Que hai que traballar moito e non enganar a ninguén para que os teus compañeiros non se enfaden. Moi ben, Alicia, esa é unha solución do social. É a máis correcta, penso. Ben, como só queda un minuto, como deberes do tema 5, amizade, teredes que convidar a un colega e non deixalo pagar. Estamos? 7:20, rapaces. É que... teño que ir ao caixeiro. Deixao. Que a esta xa invito eu. Gracias.